rerora, para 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 Dende cando é posible facelo en galego? Pois moitos vanse sorprender, pero xa se facían hai 600 anos. Hoxe imos visitar unha notaria, Alicia Calaza, e imos entrar no arquivo histórico da universidade. Agradecémoslles que nos abrisen as portas, porque así vostedes van ver as probas. Empezamos. Moitas das cousas que agora se empezan a facer en galego parecen novidade ou moda, pero non é así. Estevo Pérez, chanceler do Cabido da Catedral de Ourense, deixou hai 600 anos acta notarial dun casamento feito en Ourense. Di así: e isto así dito e outorgado, ergueuse o dito chantre e tomou por las maus aos ditos Afonso Uxea e Tareixa Álvarez, e en súas maus fixeron logo palabras de casamento ambos os dous segundo que manda a nosa Santa Madre Iglesia. Dizendo dito Afonso Uxea que recebía a dita Tareixa Álvarez por súa muller, boa e leal, e a dita Tareixa Álvarez dizendo que recebía o dito Afonso Uxea por seu marido boa e leal. Como se ve, daquela a fórmula non era «sí, quero», senón «recíbote por meu marido boa e leal». Se ben se mira, casar en galego é volver facelo que xa se facía hai 600 anos, e que se deixara de facer porque a política o impediu durante séculos. Ben falado. Pois as escrituras feitas en galego teñen a mesma validez xurídica que redactadas en castelán, porque a Constitución Española, o Estatuto de Autonomía de Galicia, establecen e regulan a cooficialidade dos dous idiomas, o galego e o castelán. E os documentos públicos, polo tanto, as escrituras públicas notariais e demais documentos notariais podense redactar en galego, en castelán, a escolleita da xente, non? Teñen a mesma eficacia, o mesmo valor xurídico. O noso traballo consiste en acadar esa vontade da xente e darlle un senso xurídico, adaptala. Esa sería a parte escrita. A parte, digamos, oral, cando a xente se achega ás notarías, pois desenrólase dun xeito completamente natural e espontáneo en galego. Penso que tal vez fai ou pide as escrituras en galego a xente nova. A xente maior que efectivamente fala galego, alo menos na zona rural de Cotío, pois ten certa desconfianza do documento redactado en galego porque falla o costume de escribir e de ler en galego. Pois as escrituras en galego xa datan de documentos antigos. Temos aquí, estamos no Arquivo Histórico de Santiago, e temos un rexistro de notas dun notario da terra de Rianxo, que é do ano 1457. E por máis, aquí xa temos protocolos, escrituras protocolizados dos anos do século XIII, XIV e XV. Por conseguinte, as escrituras non son unha novidade que responda a unhas ideas políticas do tempo, senón que fixéronse, fanse e esperamos que se sigan a facer. É unha comida que leva verduras, favas, leva unto, todo cocido en auga. Caldo. Unha construción pequena, á beira do río, onde se moe o gran. Muiño, ves como sabes? Ter nas mans un testamento redactado en galego en 1400 produce certa emoción. Pero ter nas mans un testamento redactado hoxe en galego tamén, e voulles dicir por qué. Porque antes estaba prohibido e os nosos pais e os nosos avós non puideron deixarnos
o que nos deixaron na mesma lingua en que nos criaron e nos amaron. Agora pódese, así que vostede, cando vai ao notario, faga en galego. Costa o mesmo, ten a mesma validez, vai tardar o mesmo, e eso sí que é falar ben falado.